senón pasa o que pasou, é dicir, que a Escola de Anales e a historiografía marxista seguiu sendo, nunha medida que nunca quixeron confesar, moi positivistas. E non tanto no plano dos temas a investigar, que neso houve un cambio moi radical, pero sí na definición básica, esencial da propia disciplina como ciencia, donde, polo tanto, vemos que nas tres definicións que analizamos hai algo que permanece invariable, que é a palabra ciencia, e hai algo que falta nas definicións. É tan claro como para que vos deades conta de que falta algo nas definicións, nas tres definicións. Alguén se lle ocorre? Falta o historiador. E é unha ausencia tan notoria que só se explica desde un punto de vista positivista, é dicir, é que o historiador ten que desaparecer cando fai historia, porque debe ser imparcial, simple notario, non pode interferir, etc. Entón hai unha visibilidade evidente, que é a invariabilidade da palabra ciencia, e hai unha ausencia, unha invisibilidade moi evidente, que é a do propio historiador. Claro, historiador, decímoslo en singular, nós que seguimos a Kuhn e sabemos que non só a disciplina histórica, sino toda a disciplina, aunque exista unha subjetividade individualista, pois o resultado final é colectivo, é dicir, o que decide a evolución dunha disciplina é a colectividade, é dicir, a comunidade académica, por suposto. Entón, decimos suxeito historiador, estamos pensando nos historiadores en plural. Por lo tanto, o último que quero aportar neste seguimento dos cambios sobre a definición de historia dos últimos 100 anos, o último que quero apuntar é que se ampliou o suxeito histórico, das grandes figuras ao home común, primeiro, logo do home común a mulleres e ao medio ambiente, pero non se ampliou ao propio suxeito do coñecemento histórico, ao propio historiador, que quedou a marxen da definición da disciplina, o cual, claro, permitiu que pervivira, digamos, o objetivismo do positivismo con outras maneiras, con outras formas máis propias das ciencias sociais do século XX. Polo tanto, nos vemos, comprobamos, por un lado, de que existe unha conciencia clara, académica, de que a historia é unha ciencia, aunque seña un pouco dependente de esa primeira definición positivista, pero de todas as maneiras os historiadores marxistas e historiadores de Anales, que foron moi subversivos respecto da nosa disciplina, nunca renunciaron á historia como ciencia. Non actualizaron o concepto de ciencia, por lo tanto, na práctica, pois claro, era unha ciencia positivista, aunque os historiadores que estaban detrás ou diante de esa definición, tratando de aplicala, pois eran marxistas e analistas. Volvemos entón á enquisa internacional e nos atopamos dúas cousas. Primeiro, hasta que punto é general que considerando que o resultado da enquisa pois responde a esa transición do século XX ao século XXI, hasta que punto é general hoxe en día, estamos 10 anos despois da elaboración da enquisa, hasta que punto é general esa conciencia de que a historia é necesario ou debe seguir sendo ciencia, o cual explica cando me refiro ao pouco éxito, sobre todo en Europa, e incluso no propio Estados Unidos tivo o positivismo entre os historiadores, o posmodernismo entre os historiadores do oficio. Entón, por exemplo, esa convicción de que a historia é unha ciencia que favoreceu especialmente a continuidade do positivismo ao longo dos últimos séculos na nosa disciplina, pois é sentida nun 74%
dos encuestados, cando rexeitan unha frase, que a historia é unha invención dos historiadores, o que, dito dunha maneira así moi estridente, pois é o que, dunha maneira máis seria, di os postmodernos máis consecuentes, naturalmente, que non se distingue historia de ficción. E isto é rexeitado por o 74%, e un 76% rexeitan eso de que a historia non é unha ciencia porque non reflexa exactamente a verdade histórica. Eso pois é unha frase truculenta que usei nun texto que é con bastantes anos de diferencia, digamos, o precedente máis antigo do Manifesto Historiográfico. É un traballo de 1994 que se titula La historia que viene, a historia que ven, donde nos decimos que non estamos de acordo en que a historia non é unha ciencia porque a verdade histórica que resulta das nosas investigacións non é exacta. Claro, o truco está en que solamente se entende que é ciencia as ciencias exactas, cando eso sabedes que en España, desde o punto de vista do convencionalismo académico, se chamaban así matemáticas, que ahora nin eles se considera ciencia exacta. O sea, nadie con un pouco de rigor en ninguna disciplina académica, en ninguna ciencia, entende que a ciencia é exacta, porque é un concepto idealista. A conciencia, todo o mundo sabe, a partir do principio de Heisenberg, da teoría da relatividade, de Planck, de todo, que o obxecto e o suxeito do coñecemento científico están tan vinculados que a verdade resultante está condicionada polo suxeito conocente. Por lo tanto, nese sentido, non existe unha verdade, salvo na ciencia entendida como religión, non existe unha verdade allea ao propio suxeito que investiga. E o 76%, de alguna maneira, polo tanto, ao rexeitar eso de que a historia non é unha ciencia porque non é exacta, está e defender que a historia sigue sendo unha ciencia, está pensando en unha ciencia máis relativa, máis relativa no sentido, digamos, literal do término. Relativo é o que está condicionado por, o que ten relación con, é dicir, o que está condicionado polo propio suxeito. Por lo tanto, hai unha reivindicación da historia como ciencia, pero unha conciencia un pouco difusa, pero non por eso firme, non firme, sino que é unha conciencia firme de que o historiador fai un traballo científico, pero interfiere, pero incide, e é moi importante esa incidencia, sobre todo porque é unha incidencia positiva, porque tende realista o resultado das investigacións o aporta o historiador, non é algo que surde espontaneamente como unha fonte milagrosa dunha roca, como se fora un milagre, verdad? E onde aparece xa máis claro eso da subxetividade do coñecemento histórico é cando se lles pregunta aos que responden a enquisa por unha frase de Benedetto Croce, que era un filósofo da historia que, polo tanto, non